Que quede claro que é en Iria en quen confío. Por suposto. É verdade, falei con Emily por teléfono. Última vez, hoxe mesmo. Segue no país? Penso que sí. E pediu chelo? Quer entregarse, pero antes ten que probar a súa inocencia. Encargoume que investigase que probas ten a policía na súa contra. Dareiche acceso ao informe policial. Así de fácil. Xa dixen, quero axudar. Creereino cando o vexa. Moi ben. Pois, como prova de boa fé, adiantareivos un detalle. Hai un detalle da investigación que non figura no informe xudicial. Pero non me falarás diso. Bueno, estou non facendo agora. Na escena do crime apareceu un cuarto xogo de pegadas que aínda está sen identificar. Pero só había tres persoas. Emilio, Olas e Clemente. As pegadas non pertencen a ningún dos tres. Pero entón iso quere dicir que... Que poden ser as do verdadeiro asasino.